Meu nome é Fernando Buide, son compositor e xa tiven a sorte de participar neste fantástico festival que organiza Diego Ventoso, profesor de percusión do Conservatorio. Estou aquí un pouco para guiaros ou darvos algunhas ideas sobre este fantástico concerto que prepararon, por un lado, os alumnos do Conservatorio Profesional Xoán Montes de Lugo, os alumnos da aula de percusión, que levan Diego Ventoso e José Luis León Ramírez, e, por outro lado, a participación tamén dos alumnos do Conservatorio Profesional de Danza de Lugo. De feito, creo que, se non me equivoco, teredes algúns compañeiros que están participando neste espectáculo hoxe. Tiven un profesor, Martin Bresnik, que é un compositor americano, que unha vez deu-me unha definición do que era música que eu creo que foi das definicións que máis me gustou. El dicía que a música era algo que nos serve para reír, para celebrar, para chorar, para rezar, para lamentar ou tamén para experimentar. A música, dende sempre, estivo ligada pois, a moitas actividades humanas. Por exemplo, os ciclos da naturaleza, por exemplo, a agricultura, por exemplo, a celebración do relixioso ou do sacro, e tamén estivo moi vinculada a outras manifestacións, digamos, culturais, como pode ser a danza. Incluso hai algúns antropólogos que afirman que a linguaxe, a nosa fala, a linguaxe e a música eran a mesma actividade no comenzo, algo que lle chaman musilinguaxe. Non foi ata moi recentemente, e cando digo recentemente, na historia da humanidade poden ser un par de séculos, que a música convertiuse nunha disciplina aislada doutras. É dicir, que a música pensouse simplemente para ser escoitada e nada máis. É o que os musicólogos ou os historiadores chaman música autónoma ou música absoluta. É dicir, vir a un concerto simplemente para escoitar música. Isto é algo que ten que ver coa aparición da música escrita ou a música literal. Se vos pedira que me derades unha definición de música clásica, algúns chamanlle música culta. A mí non me gusta isto de música culta porque equivaldría a dicir que hai unha música inculta. Eu non creo ningunha música inculta. Pero se vos pedira que, ou me piden a mí dar unha definición da música clásica, a verdade é que sería moi difícil. Algúns musicólogos o que din é que a música clásica en realidad é a música escrita, a música literal, a música da que temos partituras. Pero pensemos que, según as cálculos así moi aproximados, únicamente o 5% da música que temos no mundo está escrita sobre partitura. Que máis quería comentarvos? Nesta digamos, música escrita ou música non escrita, a percusión sempre formou unha parte indisoluble digamos, das nosas experiencias musicais. Curiosamente, na música clásica ou música occidental ou música escrita, se queredes, a percusión tardou moito en ter un papel relevante. Sabemos, por exemplo, que na música medieval as maiorías das pezas que se facían, incluso sacras, acompañábanse de percusión. Pero a percusión non figuraba nas partituras. Cando xorde a orquestra sinfónica lá polo século XVIII, a percusión ten un papel, digamos, moi reducido. É únicamente no terreo da ópera, no teatro musical, onde a percusión, si, bueno, fai máis excursos e fai, bueno, ten un papel un pouquiño máis relevante. No século XIX, si, empeza, digamos, a gañar autonomía, e no propio século XX, realmente, cando hai unha gran eclosión do que sería a familia da percusión. Por un lado, atopamos toda unha serie de instrumentos que incorpóranse á tradición occidental.
Por exemplo, logo falarei de uns instrumentos que temos aí, as congas, que teñen un orixe africano, pero, bueno, desenvolvese moito en Centroamérica e chega un momento que pasan a formar, digamos, parte indisoluble da percusión clásica. Por outro lado, tamén, vemos que no século XX, nesta tradición da música clásica, hai un desexo de incorporar experiencias musicais de outras culturas. Hoxe imos ter 4 obras do século XX, de 4 compositores vinculados a Europa ou Estados Unidos, Estados Unidos, América, vou dicir, porque temos tanto Cuba como Estados Unidos, olvidábame, pero que son compositores que dende unha formación, digamos, clásica, como a que podemos recibir nun conservatorio, miran cara a outras culturas. Entón, ese é un pouco o punto de partida do noso concerto. Por un lado, tentar recuperar esta experiencia da música non como algo autónomo, non como algo aislado, non como algo absoluto, senón vinculado, neste caso, á danza, á expresión coreográfica. Como sempre, durante tantos séculos, a música estivo. E, por outro lado, tentar, dende a experiencia dun conservatorio, mirar cara a outras culturas. Como miraremos cada outras culturas? Bueno, pois a través destos 4 compositores tan diferentes. O primeiro que temos, que imos abordar é Amadeo Roldán. Amadeo Roldán foi un compositor, digamos que cubano, pese a que, bueno, tivo un periplo bastante interesante, como seu propio orixe étnico. El era un mestizo. Naceu en París, pero, bueno, desenvolveu fundamentalmente a súa formación en Madrid. De feito, con 16 anos gañou o premio extraordinario do Conservatorio. Por certo, estudiou cun compositor moi olvidado en España, que é Conrado del Campo, un dos grandes compositores españoles que parece que pouquiño a pouco estamos recuperando. Bueno, Amadeo Roldán, inda que formouse como violinista, tamén foi compositor, e pronto retorna a Cuba, onde xa con 20 anos, hai que dicir que Amadeo Roldán tivo unha vida malograda, con 39 anos xa morre, inicia unha actividade cultural moi interesante, cun ansia moi grande de renovación cultural en Cuba. E cunha cousa moi interesante, que toda a tradición de música que se facía ali, moita de orixe, africano, incorporado a través da música afrocubana, darlle como carta de natureza como unha música seria, como unha música, digamos, clásica, culta, por así dicilo. Nos anos 30, el compón unha serie de pezas das que escoitaremos os E2, que son as rítmicas. De feito, imos escoitar as rítmicas 5 e 6. Son unhas obras escritas en 1930, un período moi interesante, o período entre guerras, despois da Primeira Guerra Mundial e antes de que chegara a Segunda. É un período que normalmente se vincula ás vanguardas en Francia, algo moi europeo, olvidándonos que en América, tanto en Estados Unidos como en América Latina, houve uns movementos vanguardistas e de renovación tremendos. De feito, por exemplo, este Amadeo Roldán participou no que se chamaba a Pan American Association of Composers, que, bueno, pode soar un pouco raro, pero era unha serie de concertos onde había estadounidenses, mexicanos, cubanos, portorriqueños, creo que tamén, e facían concertos absolutamente innovadores. Esta obra que imos escoitar, as rítmicas 5 e 6, son moi interesantes. En primeiro lugar, é unha das primeiras obras escritas, senón a primeira, para percusión sola.
Normalmente ponse como exemplo, igual a coñecedes, unha obra de un francés, de Barese, que se chama Ionisación, que é de 1933, como a primeira obra escrita únicamente para percusión. Pero esta, quizáis, se miramos cal é a primeira, diríamos que é esta. Que é interesante nas rítmicas 5 e 6? Unha chamase son cubano e a outra rumba. Que fai Roldán? Pois coller estes ritmos moi coñecidos para a xente e intentar como estilizalos. Imaginadevos que, non sei, tendes unha alfombra ou un tapiz. Está formado como por pequenas tramas, ou, por exemplo, un encase de camariñas, digamos, como unha serie de pequenos, ou un mosaico, estelas que vanse poñendo todas xuntas. O interesante de, bueno, un grupo tocando un son cubano que é fantástico é que tendes un montón de instrumentistas, de percusionistas, e cada cual fai, digamos, o seu papel moi individual. Entón, Rondán vai como disocia todos estes elementos como se soaran por aí dispersos ata que por fin os pon todos xuntos e teñen sentido. Gustaríame indicarvos un momentiño, coa axuda dos alumnos da aula de percusión, algúns dos instrumentos que van a aparecer aquí. Creo que os coñeceredes, a maioría deles, pero quizáis algúns son un poquinho máis, máis sorprendentes para vos. Temos, por un lado, as claves son estas barriñas de madeira, de tres tipos diferentes, non me parece que usades. Podemos escoitalas? Moitas gracias. Logo temos tamén uns cencerros como os que se usan na gandeiría. Quen os ten por aí, podemos... Ves, unha das cousas que xa empezades a escoitar é como os ritmos, os patróns das claves son diferentes dos cencerros, pero van a coincidir fantásticamente. Unhas maracas de todos coñecidos. Graciñas. Unha quijada. Ainda que pensedes que este é un instrumento que non ten lugar non ten moito lugar na orquestra sinfónica. Se coñecedes unha obra un pouquiño anterior, que é a Consagración da Primavera, de Stravinsky, que é unha das grandes pezas do século XX, é un dos instrumentos de percusión que ten un papel relevante ali. Temos uns bongós por aí, que son eses tambores pequeniños que toca coa man, e se non me equivoco tamén o tocarás cunha pelotiña de goma. Moitas gracias. Temos aquel instrumento metálico, eses tambores, que son uns timbales cubanos, ou tamén chamados pailas. O bombo, creo que é de todos coñecido. Os timbales, tamén creo que de todos coñecidos. E por último, a marimba, este instrumento de láminas de madeira. Moitas gracias. Xunto coa música deste grupo, teremos as coreografías que prepararon as profesoras Julia Penado, Alba Felpete e Ana Belén Ferreiro. Cada unha das pezas que escoitaremos acompañarase, non vou dicir acompañar, vai haber unha conxunción entre a danza e a música. Neste caso, nas rítmicas 5 e 6 de Roldán, a profesora Julia Penado
O que nos fala é dunha estructura da coreografía dividida en varias partes. Nun primeiro lugar, os movementos acompañan de xeito cortante os primeiros compases da música, ata que sonidos máis envolventes provocan ondas que entrelazan as bailarinas. O comenzo da clave cubana, as claves que escoitábamos, dá paso a unha ruptura co tempo sosegado, reinando o caos no espazo ata o silencio. Na segunda peza, coménzase cos movementos que parten do mesmo centro das bailarinas e do espazo, medrando e deixándose levar polo ritmo afrocubano en movementos aparentemente repetitivos e ordenados. Así pois, deixo vos coas rítmicas 5 e 6 de Roldán.
Ben, pois despois desta fantástica peza que nos levaba a Cuba nos anos 30, imos a pasar a un lugar moi afastado, tanto xeográficamente como temporalmente. Imos irnos ata Indonesia, hai non tantos anos, pero da man de Estados Unidos. Explícovos un poquinho por qué. Imos escoitar agora unha peza que está baseada nunha tradición que é a tradición da música do gamelán, que é unha música que desenvolvese na isla de Java, en Indonesia. Esta cultura musical ou esta tradición musical interesoulle moito a un compositor estadounidense, todavía en activo, que chamase Brian Pfeiffer. Brian Pfeiffer, compositor estadounidense, tentou recoller esta tradición, unha tradición de moitos séculos, que é unha música, digamos, entre popular e culta, transmitida oralmente, fundamentalmente, e de natureza improvisada. Pois Brian Pfeiffer o que intentou facer é trasladar esta música do gamelán de Java aos ensembles, a un conxunto que poderíamos atopar pois, nun conservatorio ou nunha universidade. Entón, el compón esta Lankaran Singa Neva Pelok. Singa Neva é unha canción, unha música moi coñecida en Java, sobre a que os grupos de gamelán, que son estes grupos de un conxunto de músicos, moitas veces fan as súas improvisacións. Trasladar a música de gamelán a un ensemble occidental ten varios retos ou varios desafíos. O primeiro deles sería trasladar os instrumentos orixinais aos instrumentos que poderíamos atopar nun conservatorio. Pfeiffer ten un sentido moi práctico da música e o que lle gustaría é sen ter que recurrir a instrumentos moi raros, raros, infrecuentes, que non as hai en lugares, poder un pouco aproximarse a esta música tan afastada de nós. O gamelán é un conxunto de diferentes instrumentos e unha das características é que ten moitos instrumentos con láminas metálicas moi resonantes e tamén unha serie de gongs, creo que coñecedes todos, aquí non o imos usar, que de alguna maneira van marcando como o pulso da peza. Agora mostrarei vos os instrumentos que van a estar neste caso, pero gustaríame tamén falar un pouquiño do outro reto que supón trasladar esta música indonesa a un conxunto occidental, que é unha cuestión un pouquiño complexa, pero sería como trasladar o sistema de afinación, por dicilo dunha maneira que non sexa moi complexa. Se vos colledes un piano ou unha marimba, como a que temos aí, ou os vibráfonos, que agora vos enseñarei, se collemos a distancia entre tecla e tecla, ou entre lámina e lámina, a distancia sempre é proporcional. Digamos, o que chamamos os intervalos son equivalentes. Pero na música indonesa non sucede eso. É unha música que sempre atraeu moito a compositores, por exemplo, europeos. Claude Debussy, igual o coñecedes, cando escoitou esta música na Exposición Universal de París, fascinoulle, porque era unha maneira de afinar totalmente nova para nós. Nestos, por exemplo, o equivalente dun vibráfono que habería na música de gamelán, todas as distancias son diferentes, o cual para nós, por exemplo, europeos que non estamos acostumados a ese tipo de sons, é realmente fantásticos. Vou vos dicir un pelín os instrumentos que hai aquí. Pfeiffer divide, seguindo a tradición do gamelán, o grupo, o ensemble, como en varias funcións. Por un lado, aqueles que harían a melodía básica. Temos, intentando reproducir estes sons do gamelán, o glockenspiel, que é aquel instrumento pequeniño,
igual soa vos un nome máis frecuente que o de lira, lévase moito nas bandas militares ou bandas, tocando en vertical, que son estas pequenas láminas metálicas. Este instrumento vai ir facendo a melodía, inda que un pouco na tradición da música do gamelán, a melodía sempre a levaría un instrumento grave. Xunto con esa melodía temos unha serie de instrumentos que, os musicólogos danlle como nombre de colotómicos, que serían un pouco como hitos ou como cando ímos pola autoestrada e cada kilómetro temos algo que digamos, unha marca do kilómetro. Por que están estes instrumentos? Porque sería como marcas para as improvisacións que iría facendo o grupo, unha especie como de pulso. En este caso, para imitar os gons do gamelán, vanse usar unhas campás. Logo teremos outra serie de instrumentos, a marimba, por exemplo, xa o coñecedes, pero xunto coa marimba vai a estar o vibráfono, que o introducimos por primeira vez, que vai, digamos, como facer a melodía glosada ou, digamos que, adornada. Logo haberá outros instrumentos, por exemplo, as congas, que teñen unha función máis rítmica, un pouco como ir mantendo esta pulsión que dalle un pouco a emoción da obra. Vedes que igual que os bongoes antes, as congas tócanse coa man, é curioso porque tamén é un instrumento que desenvolveuse moito en Latinoamérica, pero neste caso Pfeiffer o incorpora para tentar reproducir esta rítmica do gamelán. Gustaríame engadir a isto as palabras da profesora Julia Penado sobre a coreografía que veredes agora, que está inspirada inicialmente nos movementos de brazo das danzas tradicionais indonesas. A medida que avanza a peza, apenas quedan xa pequenas reminiscencias das influencias folclóricas e a composición avanza libre coa estructura da peza musical. Así que deixo vos agora con este Lankaran Singha Neva Pelok.
Inda que normalmente non sucede así, cando ides a un concerto de música clásica, gústame moitísimo esta disposición do público, que estedes prácticamente en riba dos intérpretes, porque podedes ver en todo momento, casi sentilo coa respiración, o enorme grado de concentración que teñe que ter todos os intérpretes en cada segundo, sen poder deixar pasar ningunha milésima. Pasábamos desta tensión ou desta concentración de grupo, agora ímonos quedar con dúas pezas nas que imos ter un solo percusionista. E imos quedarnos en Estados Unidos para falar dun compositor un chisquiño máis vello que da peza anterior,
Paul Smadbeck, do que imos escoitar unha peza que se chama Rhythm Song, un pouco, como digamos, a cantiga do ritmo ou algo así, que é unha das pezas escritas para marimba quizáis máis populares das últimas décadas. De feito, Paul Smadbeck tampouco é excesivamente coñecido como compositor, pero eu creo que prácticamente calquer percusionista ou calquera músico creo que coñece ben esta peza. Ele estudiou nun sitio que parece perdido no medio da nada, en Nova York, ali no Nova York do Norte, en medio dos bosques, que é Ithaca College, nun pequeno pobo que ten o nome da cidade grega, pero onde hai unha universidade fantástica, absolutamente fantástica, que é Cornell. Este músico, Paul Smadbeck, fai unha peza que parte do que se chama o estilo minimalista americano. Falábamos de diferentes culturas, de alguna maneira o minimalismo que fixo é consugar toda esta mistura de culturas diferentes que é os Estados Unidos e todas estas culturas diferentes que se atopan ou que se consugan no mundo urbano. Soará vos a palabra minimalista, aínda que hai outra definición deste estilo de música que deu outro compositor, Michael Nyman, igual soa vos porque é un pianista que tocou en Coruña, creo, hai pouco, e autor de varias bandas sonoras, e chámalle música de repetición e secuencia. Que é isto? Pois unha música baseada en patróns rítmicos ou ideas rítmicas que se repiten incesantemente. Se repiten moitísimo. Pero o curioso é que non dá a sensación de que sexa algo repetitivo. Cando algo en música se repite moito, consecutivamente, é como se de alguna maneira o tempo se detivese, é como se perdéramos un pouquiño a noción de que está avanzando o tempo. E non soamente isto, cando introducimos un mínimo cambio, dai ben o de minimalismo, adquire unha dimensión totalmente nova. Totalmente nova. Había un compositor que dicía que canto máis longa unha peza musical, menos ideas ten que ter. En principio esta obra pode interpretarse con unha ou varias marimbas, pero hoxe imos ter a versión para unha soa marimba. E xa vos digo, fixadevos neste elemento repetitivo con estes mínimos cambios que adquiren realmente unha percepción sorprendente. A coreografía neste caso está preparada pola profesora Alba Felpete e a desenvolve sobre o ritmo musical da peza. O texto foi elaborado con elementos que se repiten cíclicamente ou se desenvolven en algo máis complexo ou se cinguen ao máis simple, parecendo así que nos transmite unha mensaxe subxacente de simpleza. En canto a referencia cultural, segue dicindo a profesora Felpete, non existiu unha intención explícita de reflectila, senón que nos centramos no sentir e conectar coa música para chegarnos a África ou ao que o compositor desexa transmitir. Toda a posta en escena suxería simpleza, aspectos máis paisaxísticos que humanos e iluminación que xoga coas intensidades en consonancia coas variacións rítmicas que se producen. Así que deixo vos con esta Rhythm Song de Paul Smadbeck.
Ben, xa para rematar este concerto, como última peza que escoitaremos, imos escoitar unha peza dun compositor xaponés afincado en Europa xa dende hai bastante tempo, Toshio Sokawa, e imos escoitar unha obra que se chama Sen Seis. Sen quere dicir en xaponés liña, e é unha de varias pezas que escribiu a solo. Simplemente, se non me siguen quendo as cousas, simplemente dicir que esta peza o que tenta de alguna maneira recoller é a tradición do teatro no de Xapón, que non sei se coñecedes, que, non vou explicalo moi en detalle, pero unha das cousas interesantes é que o público, a xente que acuda a este tipo de teatro, coñece moi ben toda unha serie de expresións sexualizadas, moi estilizadas, como, digamos, moi concretas, sempre que expresan como uns determinados sentimentos moi concretos. O actor do teatro no normalmente acompáñase dun tambor que chamase Suzumi, e que neste caso, este tambor xaponés, o Sokawa o representa, con o bombo, coas congas e cos bongós que va tocar este único percusionista. E tamén, un crótalo, que é un pequeno, digamos, un disco metálico que soa parecido ao glockenspiel, o lira, que escoitachedes ao principio. Simplemente, quería lervos o texto que preparou para esta coreografía. Se o atopo, aquí está, tanto papel, perdoade, non quería deixar de pasar sen ler o texto da profesora Ana Belén Ferreiro, que falando de Sen Seis, di que inspírase na estética xaponesa e estructúrase a partir das dinámicas musicais, combinando diferentes enerxías nos seus movementos. Principalmente unha enerxía sostida a través de movementos suaves, armónicos, fluidos, etéreos, en contraste coa enerxía percusiva mediante impulsos, impactos, movementos definidos, explosivos ou vibratorios. O uso do espacio compasina trayectorias directas e indirectas, predominando o movimento indirecto no debuxo espacial das bailarinas e a trayectoria directa na súa disposición no espazo, a través da liña central na que emprazan, saindo e entrando dela. Do mesmo xeito que sucede coa música, na danza hai partes estruturadas e partes nas que as bailarinas improvisan o movimento, creando un diálogo entre elas e xunto co instrumentista, no que as súas linguaxes individuais fusionanse, complementanse e interactúan provocando unha enerxía envolvente ao redor do grupo. Espero desfrutedes este Sen Seis de Osokawa.
Agradezo vos a presencia. Simplemente recordaros que farase, creo que hoxe tamén, a tarde o concerto. E sen máis, realmente pido vos un forte aplauso para todos estes alumnos e profesores que fixeron un traballo increíble. Grazas.
Thank